Nacín en decembro de 1959 en Vilapedre, unha aldea de Sarria na provincia de Lugo. Dos 4 aos 16 anos estudei no fogar de Santa María. Ali coñecín a outras mulleres xordas e xurdiron as primeiras amizades. Tomando contacto coa lingua de signos pero sempre fora das aulas, posto que dentro estaba prohibido. Cando rematei no colexio, marchei a Santiago a estudiar delineación. Alí, ben entrada a adolescencia, tomei contacto coa realidade na que nos movemos as persoas xordas. Unha minoría que posuímos unha lingua natural e unha cultura propia. Que debemos reivindicar os nosos dereitos pola eliminación das barreiras de comunicación e sensibilizar a sociedade. Unha vez asimilada esta realidade, non poderei abandonar nunca esta loita. E o compromiso coa comunidade xorda en xeral e coas mulleres xordas en particular. Estudei sen intérprete, naquel entón a figura non estaba recoñecida. Voltei a Lugo e acadei o primeiro traballo nunha papelería na que continuo traballando. No 1974, comezo a formar parte da directiva da Asociación de Persoas Xordas de Lugo. No 1989, casei con Xose, que tamén é xordo. E anos despois naceu Miguel. Empregamos a lingua de signos para comunicarnos e para educalo. Sen deixar as actividades en prol do movimento asociativo, formeime como mestra de lingua de signos española. No 2001, comezo a miña andadura como presidenta da Asociación de Persoas Xordas de Lugo, cargo que continuo desempeñando converténdome na primeira muller que ocupa un cargo directivo nesta entidade. A consolidación de Asorlú como punto de encontro e entidade prestadora de servicios para a poboación xorda convértese nun dos obxectivos conseguidos nesta etapa. Un dos momentos máis importantes como muller xorda, nai, traballadora e presidenta foi o vivido o 10 de outubro de 2007 co recoñecemento oficial da lingua de signos española. Até o de agora, conciliei a vida laboral e persoal coa actividade do movimento asociativo, tendo en conta as dificultades e trabas que se nos presentan na vida cotiá ás mulleres xordas. O máis importante é que me sinto unha muller independente, con autonomía persoal e coa capacidade de loita para superar as barreiras de comunicación. Traballar polo movimento asociativo e apoiar a outras mulleres xordas é unha prioridade. Demostrar que pode facerse é un feito. Dende pequena, nas viaxes entre Meira e Lugo, observaba a natureza e pensaba en como debuxala. Concibo a vida como unha galería na que vou atopando obras de arte. Nacín hai 43 anos. No primeiro ano de vida, ouvía os arrolos e as nanas da miña nai. Un medicamento mal administrado en contra da tosferina deixoume sen ouvido para sempre. Recibín unha educación oralista. No colexio, no instituto,
Ou na universidade, aprendendo a ler os beixos e modulando a voz. O contacto coa comunidade xorda veu tempo despois, especializándome como mestra de lingua de signos e traballando na Asociación de Persoas Xordas de Lugo. A paixón pola pintura estivo sempre, polo que decidín estudar Belas Artes completando a miña formación en Oxford. Os meus pais permitíronme coñecer o mundo e ensináronme a valorarme e a afrontar a miña existencia. Na miña obra márcanse 3 etapas diferenciadas. Féminas, Terra Incógnita e Marea Negra, que xiran a carón do simbolismo con referencias do romanticismo e expresionismo. E evolucionaron dende a sensualidade das formas até a preocupación pola paisaxe. A miña originalidade como pintora debo ao feito de ter que interpretar a realidade en clave simbólica e non propiamente icónica dende que nacín. Son unha muller xorda, sen a perda auditiva, probablemente nunca chegaría a concentrarme nos aspectos visuais da realidade, polo que a miña percepción sería distinta. Na actualidade, achei o equilibrio entre os dous mundos, o do son e o do silencio. A súa é unha pintura que nace do íntimo, da verdade. Cada cadro representa un territorio, natureza ingrávida, cuxa ancoraxe reside nas emocións, nos recordos, nas palabras. A superficie semellan pel e a pel semella espello. Somos espectadores reflectidos nos limes da súa pintura, nos seus goteos. A miña é unha historia de muller xorda. Nada no rural lucense nos anos 50, nunha aldea da Ribeira Chantarina, a Veiga. Ali vivín coa miña familia nunha casa que o paso do embalse somerxeu nas xélidas augas do Miño. Mudámonos de casa en 3 ocasións, a última a Lugo. A relación coa miña familia foi difícil. Non coñecíamos o xeito de comunicarnos. E, ademais, eran tempos complexos en todo o país. Aos 9 anos, e grazas ao párroco da zona, comecei a estudar como interna no fogar de Santa María en Lugo. Naquel entón, a educación estaba nas mans da Igrexa. E o fogar era a esperanza e saída de moitas familias de nenas xordas. Ali coñecín os primeiros signos, comezando a expresarme na miña lingua, a lingua de signos. Grazas ao contacto con outras mulleres xordas. Na aula estaba prohibido empregar a linguaxe de signos e seguíase un ensino oralista, para o que se empregaban aparellos de frecuencia modulada. Doña Elena foi a miña mestra durante 11 anos. Éramos 30 as nenas xordas e aproximadamente unhas 200 oíntes. As estancias estaban separadas. Xordas e oíntes soamente coincidíamos no recreo ou nas excursións. O día a día repartíase entre a realización das tarefas domésticas, as clases e unha saída ás fines de semana pola cidade, que recordo con moita ilusión. Puñámonos guapas e íamos ao parque. Ali falábamos empregando a nosa lingua.
Así, coñecín a Carlos, o meu home. Aos 20 anos, rematei o colexio. 2 anos despois casei. E cando tiña 22 anos, naceu Monse. Eva veu ao mundo 9 anos máis tarde. Ambas as dúas son oíntes. Durante este tempo, loitei para sacar o carné de conducir. Tiven que facelo ás agachadas, posto que os meus pais non estaban de acordo. Sempre estivemos vencellados ao movimento asociativo das persoas xordas e empregamos a LSE para comunicarnos coas nosas fillas, polo que o entendemento e a comunicación foi posible no seo da familia que creamos. Teño un neto, con el tamén empregamos a linguaxe de signos. Pois cando a rede plantexa a posibilidade de levar a cabo esta iniciativa, tamén se plantexa na aula de dinamización de Asorno. Entón, participan 3 mulleres e facemos 3 historias de 3 mulleres xordas. Dende o comezo foi preciso ter en conta a necesidade de adaptar as videomontaxes ás necesidades ou ás peculiaridades do propio colectivo, polo que foi preciso introducir subtítulos. Isto vai a influir a hora de redactar as historias, posto que é preciso buscar frases curtas que estén en relación con cada unha das imaxes, non? Seguidamente, todas as mulleres buscaron imaxes na súa casa que querían que apareceran na súa memoria de muller xorda. Bueno, viñeron, escanearonas na aula. Despois de varias entrevistas, cada muller decidiu o que se quería contar en cada unha delas, non? Buscáronse os títulos e comezaron a tratar cada unha delas as súas imaxes. Recortáronas, pegáronas. E despois comezou o proceso da videomontaxe, non? Onde cada unha das mulleres introduciu as súas imaxes cos subtítulos. En tu cuerpo, mujer, que banderas te exilia, mujer, mujer engañada, te miro y aprendo, mujer que coartan tu vida a base de dinero. Mujer que despliegas y nombras y hallas las formas de ir hacia adentro, de beberte el miedo, existe ese nuevo. Mi mandamiento, tu piel, mi corazón. Mujer que transformas, inventas y te multiplicas, encuentras manera de estar en el cielo y estar en la tierra. Te debo la vida y no encuentro el tiempo más. Las personas sordas, o sea, podemos, importante decir que podemos conseguir cosas, que bueno, que hay algunas dificultades, hay algunas barreras de comunicación que sí que nos dificultan en la sociedad, pero bueno, si por ejemplo, si la sociedad conociese que es una persona sorda, sí, pero es que no lo conoce bien. Entonces el objetivo de la asociación, el que trabajamos para que la sociedad pues conozca las necesidades de las personas sordas. Al principio pues sufría mucho, pero después ya me empezó a gustar más con los ordenadores, porque al principio no tenía mucha idea, pero después pues muy bien.
en internet, más o menos, todavía me falta practicar más, pero bueno, bastante bien, me gusta mucho, pues también con las fotos, al aula, es una necesidad para conocer las nuevas tecnologías, porque las nuevas tecnologías nos dan muchísima información, entonces pues eso, podemos aprender y progresar mucho, porque podemos participar en talleres, pues ahora pues la sociedad que también pues eso, que nos exige mucho, o sea, va avanzando muy rápido, entonces pues para poder alcanzarlos, las personas sordas pues nos estamos quedando un poco atrás, y ahora con el aula de dinamización pues eso nos está dando una posibilidad de participar. As novas tecnoloxías eliminan barreiras de comunicación, polo tanto o feito de adaptar unha videomontaxe onde aparezcan subtítulos achega ao colectivo as novas tecnoloxías e facilita, é dicir, dá máis accesibilidade.